Nestes momentos estáse puntuando movimentos ao paso. Despois do paso pedimos movimentos ao trote para Caramuxo. No centro da pista, cabalo de nome Ártabro, da gandería de don Francisco Porto Parrado, este gran criador tamén afoizado ao mundo da andadura galega, que se incorporou este ano co cabalo Ártabro á competición de pura raza galega. Lembrar que a proba está sendo xuzgada por dona Margarita Villaverde Pereira, suizo oficial da raza, auspiciada pola Consellería do Medio Rural e titulada pola Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia, ademais de ser a muller que posee en Galicia o maior número de títulos. Trote para Ártabro. Dorsal número 7, Donicela. Donicela de Quique Varela, ao centro da pista. Con Donicela, que ven dende Arzúa. Evolucionando o paso, Donicela polo centro da pista. Donicela tamén se incorpora a Copa Galicia este ano, feito que agradecemos da Asociación Pura Raza Cabalo Galego. Pode facer modificación, sempre que xa primeira tasadura ten que asinar nos bordos da ficha para autenticar esa modificación. Como é o mercado de ganados de Santiago, pero tamén Ardemil é tanto ou máis importante. Por lo tanto, queremos que nos acompañe na entrega de premios. Primer premio na sección de sementais de pura raza galega para Lino Freire. Fai entrega o señor alcalde, a Lino Freire. Segundo premio a don José Fandiño en cabalos co seu cabalo Caramuxo, don José Fandiño. Primeiro premio de eguas para Támega. Primeiro premio para Támega tamén dende o concello de Muras, no norte da provincia de Lugo. Don José Manuel Costa Blanco, segundo clasificado. E terceiro clasificado, Francisco Porto Parrado, Paco de Melide, que deixou un encargado, a ver se está por aquí o encargado, que iba a recoller o seu premio. Donde está o encargado? Se non, facémoslo chegar. Vale, pola nosa banda, alcalde, moitísimas gracias. Eu quería acordarme dunha persona, Pablo, que a mellor pasa desapercibida, pero que hoxe en día é fundamental, porque todo isto que facemos aquí, me imagino que xa está colgado nas redes sociais, no Facebook, no WhatsApp. É un home anónimo para min, eu descoñezo, leva aquí desde a primeira hora da mañán, que este home da cámara, o que nos está enfocando. Eu non sei como se chama, non sei quen é, pero grabou todo o que se fixo. Eu creo que é fundamental tamén reconocer ese traballo, porque gracias a él, Ardemil xa está colocado no mundo, nas redes sociales. Gracias. Gracias. Un aplauso para o cámara. Gracias, hombre.